Ola, ola, benvidas, benvidos un día máis a esta aula de Lingua e Cultura Galegas. Hoxe, pois, na sesión de hoxe, imos comezar, como sempre, con un vídeo que nos vai levar, que nos vai transportar a un lugar concreto da xeografía galega. Neste caso, ímonos trasladar ao corazón de Galicia, a Alén Rodeiro, e imos ver nesta zona a un grupo de veciñas que dan conta, non, do folclore precisamente desa contorna. Un folclore descrito como moi fértil e que destacamos del a multitude de instrumentos que se empregan para armar estas foliadas neste caso. Sen máis, dentro vídeo, espero que desfrutedes do mesmo. Ata aquí o vídeo, espero que desfrutarades del e, como vos dicía, situámonos en Alén, no lugar de Carboentes, en concreto no concello de Rodeiro, na provincia de Pontevedra. Neste caso, movémonos a comarca Odeza, na que tampouco pasamos ata o de agora. Que lugares comprenden a comarca Odeza? Pois Agolada, Dozón, Lalín, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. Nesta diapositiva tedes ademais na esquerda unha imaxe que acompaña a lenda que tedes posteriormente, que sería a igrexa de Santo Estevo de Carboentes, o lugar no que nos situamos hoxe, nese outra parcela, non, de Carboentes máis pequena, que sería o lugar de Alén. Lugares de interese? Pois, como ven sendo habitual nestas partes de Galicia, destacamos sempre a contorna natural, importantísima. Pois aquí destacamos, por exemplo, a fervenza do Toxa, o mirador do Monte Faro, este último en Rodeiro, os pendellos da Golada, agora falaremos posteriormente tamén sobre eles, o mosteiro de Carboeiro, que paga moito a pena visitalo, a verdade, calquera destes enclaves, pero sobre todo se me permitides, ou a Serra do Candán, entre outros moitísimos. Como sempre, nestas recomendacións, sempre podedes profundar vos máis ou adaptalas máis aos vosos intereses, inquedanzas e demais a través dos diferentes recursos que fomos falando aquí nas clases do curso de Lingua e Cultura Galegas. Os recursos da Xunta en materia de turismo poden vos axudar a establecer rutas, a marcar
montar rutas de visitas nestas contornas que vos permitan desfrutar da experiencia aínda máis se cabe. Sobre as festas de celebracións destacamos pois a festa de Santa María de Carboentes, por exemplo, ou o encontro de música tradicional do Mosteiro de Carboeiro, que non só é un encontro de música tradicional como tal, senón que tamén funciona un pouco como unha feira, unha romaría, no sentido de que tamén podedes atopar produtos típicos, non só relacionados con instrumentos tradicionais, senón tamén pois de degustación e demais, que non perdades de visitar estas tradicións tamén máis folclóricas, se queredes, porque son mostra, como vos digo sempre, da cultura e do modo de vivir de Galicia neste caso. Pasamos perdón, o bloque de Lico e Sociedade e tiramos algúns datos como ven sendo habitual tamén. Alén, neste caso, pertence ao bloque occidental. Sabedes que neste bloque xa estivemos en bastantes ocasións, pero nunca tratamos a comarca do Deza, ou nunca tratamos a comarca do Deza pormenorizadamente, de algunha forma. Polo tanto, destacamos neste punto na comarca do Deza que atopamos certas influencias do galego central polo seu carácter de transición xeográfica. Isto aconteceu nalgúnha ocasión anterior co bloque central, pois que tamén por tratarse dunha zona pois máis de transición ou máis apegada á liña desa isoglosa que separa invisiblemente as áreas do galego, pois por tratarse, dunha zona de transición, pois atopamos sempre unha contaminación, no mellor dos termos, no mellor dos sentidos, neste caso, atopamos unha contaminación entre un bloque e o outro. É xustamente o que lle pasa a toda a comarca do Deza, que se trata pois tamén un pouco dunha zona de transición xeográfica. Polo tanto, aínda que o bloque per se sería o occidental, sí que podemos atopar certas contaminacións, como vos dicía antes, do galego central. Algúnas formas, realizacións de plurais, por exemplo, máis propias do bloque central que do bloque occidental. Aínda así, iso non quita, non, que se enmarque igualmente nesa isoglosa. Destacamos esta zona algo importantísimo e da comarca en xeral, como vos digo na diapositiva, a conservación de léxico propio, a conservación de substantivos, adxectivos, de léxico propiamente autóctono, non? Desa zona concreta, léxico moi rico, ademais, pois pola casuística do lugar, polo modo de vivir do lugar, que tamén veremos posteriormente, destacamos un léxico propio, case unha xerga, non? desta parte de Galicia. No último punto, como en ocasións anteriores, como ven sendo tamén xa habitual, ao tratarse dun lugar máis afastado de núcleos urbanos, pois o que temos é un uso do galego que está bastante compensado, que se mantén bastante ben, sendo o galego, neste caso, a lingua maioritaria na poboación local. Aquí tamén destacamos algo que igual non aconteceu ata o de agora, que é que a poboación local non está demasiado embellecida, no sentido de que cando falamos de Carboentes, Rodeiro e demais da comarca en xeral do Deza, non podemos falar dunha comarca fortemente embellecida, senón que sí que hai xuventude, non? E aínda así, a lingua galega segue sendo a maioritaria técnicamente na poboación local. Como os digo sempre existen algúns reductos, non? Onde se manteñen usos e se mantén esa transmisión interxeneracional tan importante para a pervivencia e supervivencia de tradicións, idioma, cultura e demais. Máis cousas, pois unha curiosidade. Pregunto-vos nesta diapositiva se coñecedes os pendellos. Seguro que vos soa, ou mellor xa o coñecía desde antes, pero seguro que vos soa porque na primeira diapositiva desta presentación recomendábamosvos que visitarades os pendellos da Volada. Os pendellos da Volada son precisamente esta construción que tedes aí na imaxe que está á dereita da diapositiva e son, como vos digo, un singular conxunto arquitectónico que data, parece ser que, do século XVIII, ainda que poderían ser anteriores incluso. Cal era a súa función? Pois a súa función principal era de servir como punto de encontro comercial, como unha especie de posto, non? Comercial, o que se achegaban as persoas de toda Galicia e de outros lugares tamén a, pois, mercar esencialmente gando, pero tamén outros produtos, como podían ser pois produtos da horta, produtos manufacturados e demais, pero esencialmente gando.
Estes pendellos, estas construcións atopámolas únicamente na Golada, son propias de aí, esta forma, polo tanto, esta forma, polo menos, perdón, de construir, chámanse os pendellos, como vos digo, e isto supón, ou supuxo, ou isto viu porque na Golada recolleuse durante máis de 200 anos unha das feiras máis concorridas de toda Galicia. Por lo tanto, pois estaban bastante profesionalizadas estas persoas no que o mercaderío se refería, non? De ter que, pois, establecer un lugar ao resgardo das inclemencias meteorolóxicas, esencialmente do sol e da chuvia, para, pois, manter estes mercados. Se tedes a ocasión de pasar por esta comarca, pola comarca Odeza, se tedes a ocasión de visitar a Golada, pois non vos esquezades de pasar por aí, porque ademais están en excelente estado de conservación e son un punto de interese turístico pois bastante importante tamén no día de hoxe. Hoxe, na parte de vocabulario, imos vos falar do tempo. O tempo que é, como sempre, unha conversa moi concorrida, non? Cando non sabemos moi ben ás veces de que falar, falamos do tempo, pois agora podedes falar do tempo, pero con propiedade. Podedes falar do tempo en galego. Tedes aquí vocabulario abondo para falar do tempo en galego sen ter medo a quedarvos sen conversa neste caso. Unha imaxe no lado dereito da diapositiva, como sempre, que está numerada do número 1 ao 16 e na que se recollen 16 substantivos que se refiren ao tempo climatolóxico, a como designar o tempo climatolóxico en galego. Nesta ocasión, creo que o campo semántico do tempo meteorolóxico, do clima, pode diferir bastante do que habitualmente manexamos en lingua española, por exemplo. Así que imos reparar no vocabulario que tedes aquí. No número 1 temos unha borrasca, que sería pois esa formación de choivas probablemente que vedes aí no mapa como está marcado, non quería dicir a seguinte palabra, pero sí, vedes no número 2 as isóbaras que levan acento no O, que son esas liñas que se debuxan nos mapas meteorolóxicos para indicar que se achega mal tempo, basicamente. No 3, tedes nubrado. Nubrado é a palabra que empregamos para cando o ceo está cuberto, non? Cando está cuberto de nubes, dicimos que está nubrado. Tamén podemos dicir en algunhas zonas de Galicia, podemos dicir que está anubrado, que sería outra opción de referirnos a cando o ceo está pechado con nubes. Cando está nubrado, non necesariamente vai chover, é dicir, pode estar nubrado, pero non ser nubes de choiva. Para iso hai outras formas de especificar de alguna forma. Temos no 4 un debuxo dunha folerpa. O debuxo dunha folerpa, pois sería, sería esa gota de auga conxelada que cae das nubes cando a temperatura é moi baixa, non? Cando chove a temperatura é moi baixa, a auga conxélase antes de caer no chan, ese elemento é o que designamos como folerpa. Aí no debuxo aparece pois como unha especie de pompón, non? Pero que saibades que obedece a cada un dos elementos xeados que forman despois a neve, neste caso. No 5, que me saltaba unha. No 5 temos unha xeada. Unha xeada significa que non necesariamente que vai a nevar no sentido de que vai a compactarse a neve, non? Senón que, pois, vai tanto frío e vai chover que vai caer unha xeada. Unha xeada sería ese estado da auga que no que esta se conxela e queda pois como unha capa fina e moi fría. Esa sería a xeada. Represéntase no mapa do tempo, pois como tedes aí no número 5. No 6 temos 3 opcións, pedra, pedrazo ou sarabia, pero hai outras moitísimas. E que significa este número 6? Tédelo aí descrito como se recolle nos mapas do tempo, e para que nos entendamos, digamos que esa pedra, pedrazo ou sarabia, pois tamén é choiva, pero que cae directamente conxelada. Non é que se conxele no aire e que entón se converta en folerpa que pesa pouco e vai a pouca velocidade. Non. A pedra, pedrazo ou sarabia adoita caer con bastante forza
é bastante escandalosa nas nosas casas, nos elementos que nos protexen, tales como as ventás, o tellado e demais, porque fai bastante ruido, e o característico tamén do pedrazo, neste caso, que como eu lle digo, o característico do pedrazo é que non se converte en neve, senón que rapidamente se disolve. No 7, a choiva, tedela representada aí tamén no mapa, pois cando chove. En Galicia sabedes que temos a zona de que chove moitísimo, eu direivos que creo que cada vez chove menos, non eu, senón que a tendencia que cada vez chove menos, científicamente comprobado, pero pois seguimos tendo a zona de que chove moitísimo. No 8 temos unha raiola, que sería, pois, cando fai sol, nubes, e tamén pode chover. Pois hai unha raiola de sol, por exemplo. No mapa do tempo tedelo debuxado como un sol, unha nube e posibilidade de auga, e vamos directamente ao 9, que está relacionado con esta raiola, serían os nubes e os claros. Que son nubes e claros? Pois cando está o día así un pouco que non se sabe moi ben se fai sol ou se de repente se vai a nublar de todo, nubes e claros, pois cando temos pois sol e nubes, basicamente. No caso dos nubes e dos claros, non necesariamente unha raiola, porque significa que non choviu e agora fai sol, senón que está aí medio anubrado, medio soleado. Temos no 10 solleiro, que sería ese sol repleto, cando vai moita calor, cando pega moito sol, eso sería solleiro. No 11 o arco da vella, este elemento visual refractivo que se crea cando chove e fai sol, ou cando fai sol e se pon a chover, que podemos ver pois as 7 cores reflexadas no ceo, ademais en forma de arco. Arco da vella, chamámoslle aquí, lóstrego no número 12, que tedes pois que é un lóstrego, unha descarga eléctrica que se debuxa no ceo. É moi complicado definir sen dar sinónimos noutra lingua, seguro que vos estades dando de conta. No 13 temos a humidade, a porcentaxe de humidade, aquí sí que temos unha porcentaxe de humidade pois bastante elevada sempre. No 14 temos un tornado, unha formación circular de vento neste caso. No 15 vento normal, e no 16 marexada, que sería pois o vento no mar, se queredes. Calquera dúbida, consultade a través do chat ou directamente rediríxovos a unha ferramenta que vai definir moitísimo mellor que a min calquera un destes termos, como pode ser o portal das palabras, neste caso sería o máis axeitado, ou podedes ir directamente ao Dicionario da Real Academia Galega. Non sei se o dixen nalgúna ocasión anterior, pero lembrade que tanto o portal das palabras como o Dicionario da Real Academia Galega teñen unha versión para móviles que podedes descargar e consultar directamente dende o voso dispositivo móvil. Está moi ben pois para ocasións como esta, por exemplo. Continuamos. Como falamos entón do clima? Aquí temos o vocabulario e agora imos ver como podemos falar do clima nesta ocasión. Pois podemos dicir que vai frío se a temperatura é baixa, podemos dicir que vai calor se a temperatura é máis alta, podemos dicir que vai sol se está dando o sol, podemos dicir que vai vento, vai aire ou vai néboa, se están os días característicos de cada unha delas. Se vai vento, pois, ou se vai aire ou se vai néboa. O vento non é o mesmo que o aire, aínda que moitas veces se utilizan como sinónimos, a diferenza é basicamente mínima. O vento significa que hai, pois, que é máis forte, non, que o aire. Vai vento significa que pois están movendo as polas dos árbores, demais. Se vai aire, pois pode ser algo máis puntual e ademais menos forte normalmente. Repito que estas dúas, vento e aire, adoitan en moitas ocasións utilizarse como sinónimas. No segundo punto, temos que chove ou que neva, pois ou que vai sol, como arriba, chover, nevar o que sexa. Podemos dicir que hai treboada, é dicir que hai unha inclemencia climática pois máis forte que chover, por exemplo. Podemos dicir que está nubrado ou que está anubrado, podemos dicir que está soleado, podemos dicir que está chuvioso. Podemos dicir outra construción máis complexa como hoxe o día está solleiro, que era o que vos dicía antes no exemplo da diapositiva anterior. Podemos dicir tamén que hai moita bretema no mar, cando está pois moi cuberto, ou podemos dicir que a semana estuvo chuviñenta. Neste caso, chuviñenta sería unha
bueno, realización diferente para designar a choiva, non? E chuviñenta sería máis propio da oralidade, da coloquialidade, se queredes. Algo chuviñento é que, como que non choveu moito, pero como que quería chover todo o tempo. Entón, estivo así o tempo un pouco inestable. No penúltimo punto temos o lado do mar o clima é húmido, por exemplo, ou no inverno hai moitas xeadas. Calquera destas exemplos que tedes aquí podedes adaptalo aos vosos intereses e facer as vosas propias producións lingüísticas en galego, as cales vos animo moito e moi encarecidamente para que tamén as compartades a través do chat. Que máis temos aquí? Pois outros para saber máis. E aquí vamos falar de como como expresar, accións climáticas. Cando queremos designar que cae a chuvia, que verbo temos? Pois o verbo chover. Cando queremos designar que a choiva cae moi finiña, diremos que chuviña ou utilizaremos o verbo chuviñar, poallar ou orballar, por exemplo. O máis empregado no bloque occidental eu creo que é o de poallar ou o de orballar, e direivos que hai diferenzas entre poallar e orballar. Hai diferenzas, igual non na súa utilización, pero sí na significación. Por exemplo, poallar, para min, poallar pode poallar en calquera momento do día. Imaginadevos que hoxe o día este así, pois un pouco anubrado, e parece que saes á rúa e molla, non? Pois eso sería poalla, está poallando. En cambio, orballar, para min, só significa nas últimas partes do día, cando refresca, sobre todo nos meses máis fríos, e nas primeiras horas da mañá, cando despertas, está todo orballado, non? Nese caso, orballar na zona na que eu son, no meu bloque occidental, zona pontevedresa, área pontevedresa, perdón, hai diferenzas entre poallar e orballar. Noutros lugares non hai exactamente esta diferenza, pero pode habela entre outras dúas palabras. Queda por aí a diferenza para que vexades que efectivamente aquí chove moito, chove de diferentes formas, históricamente o fixo polo menos, así que temos moitas formas de designar estas diferenzas, non, climáticas. Para dicir que deixou de chover, pois escampou, verbo escampar. Iso significa que acaba de rematar de chover e pois temos outra vez un día máis estable. Para dicir que saiu o sol, despexar. Estes verbos podense conxugar nos tempos que queirades, pois despexou ás 4 da tarde, por exemplo. Para cando baixan as temperaturas, temos que arrefriou, verbo arrefriar, ou refrescar directamente. Parece que refrescaron as temperaturas, por exemplo. Para cando cae a neve, verbo nevar. Para cando hai moitas nubes, verbo nubrar ou anubrar, o que queirades. Para cando cae sarabia, pois o verbo sarabiar. Tedes dúas realizacións deste verbo. O normativo sería sarabiar e sarabia, pero tamén podes escoitar saraiba ou saraibar, as dúas opcións. Sobre todo, tanto saraiba como saraibar son propias de novo, da área pontevedresa, pero non só desa área. Hai outras áreas de outros lugares, incluso no bloque central, que utilizan a formación saraiba e saraibar. Cando hai moito vento, falamos de zoar ou de ventar. Sobre todo, ventar é cando hai moito vento, pero sen máis, e zoar é cando o vento fai ruído, cando silva, cando se escoita ese asubío propio, non, do vento. Eso sería máis zoar que ventar. E cando hai lóstregos, cando pois, temos unha carga eléctrica visible, teremos este verbo lostregar. Calquera destes verbos podedes, como vos dicía, conxugalos, combinalos e facer as vosas creacións lingüísticas en lingua galega. Que máis temos hoxe por aquí? Pois a acentuación das palabras en galego. Dividimos as palabras en galego, como noutros idiomas, en palabras agudas, palabras graves e palabras esdrúxulas. Aquí nas palabras agudas e graves témolas nesta primeira diapositiva e deixamos unha diapositiva despois para as palabras esdrúxulas e algunha cuestión máis. Que vos direi sobre isto? Lembrade que as palabras agudas son as que levan o acento, a sílaba tónica, de algunha forma, non? Mellor dito, na última sílaba. As palabras graves levan a sílaba tónica na sílaba anterior á última, na penúltima, e as palabras esdrúxulas levan ou teñen a sílaba tónica na antepenúltima sílaba. Isto como a modo de recordatorio para que este cadro non sexa un pouco máis sinxelo. Con todo, se hai dúbidas, non esperedes a facelas a través do chat e resolvémolas polo menos na medida do posible.
Palabras agudas que levan a sílaba tónica na última. Que temos aquí? Pois que se acentúan, que levan til cando son polisílabas e rematan en vogal. É dicir, cando non son unha única sílaba. Cando teñen varias sílabas e rematan en vogal, en N vogal ou en S ou en NS. Exemplos: café, alí, irmán, alguén, ninguén, ningún, mazás, cadrís, corazóns, algúns ou comúns. A norma, para que vos quede ben: palabras agudas, sílaba tónica na última, acentúanse sempre que rematen en N, en S ou en vogal. E isto inclúe en vogal N, en vogal S, en NS, en o que sexa. NS vogal son as tres que temos que atender para acentuar as palabras agudas sempre. Atención, porque non levan til cando son monosílabas. Cando temos unha única sílaba non as acentuamos. Hai algunhas excepcións que veremos ao longo do curso. Pero cando son monosílabos, nin cando acaban en ditongo decrecente, é dicir, cando acaban en ditongo decrecente, que unha vogal débil, tales como I ou U, son as que recollen ese ditongo, eso sería un ditongo decrecente, seguido de N ou de S, nese caso non se acentúan. Agora veremos os exemplos. Ou cando rematan noutra consoante que non sea N ou S. Recollemos neste caso palabras como monosílabos: xa, fe, di, si, cucán, len, din, don, fun, tres, e agora recollemos eses ditongos decrecentes. Fixadevos, son ditongos que rematan en I ou en U. Amei, amou, seguiu, recibiu, colleu, ademais, capitais, papéis, azuis, capital, papel ou cantar. Perdón, este capital, papel ou cantar apartámoslo momentaneamente para fixarnos nos ditongos decrecentes: amei, amou, seguiu, recibiu, etc., que acabo de citar aquí. Isto é a excepción, non a norma que acabamos de ver anteriormente. As palabras agudas tildanse sempre que rematen en vocal. Non sempre, non todas as vogais, cando rematan en ditongos decrecentes, non se acentúan, pero é moi fácil se recordades que os ditongos decrecentes son os que rematan en I ou en U. Cando hai dúas vogais e a última é un I ou un U, iso é un ditongo decrecente, polo tanto, eses non se acentúan nunca. E no último caso, na última casuística, temos as palabras que rematan en outras consoantes que non son N ou S. E aquí temos, pois, capital, papel ou cantar. Sí que levan a sílaba tónica na última, pero non se acentúan. Sobre as palabras graves, a sílaba tónica na penúltima, e aquí levan til cando rematan en consoante distinta de N ou S, ou en grupos consonánticos distintos de N ou S. Ao revés que acontecía coas palabras agudas. Exemplo: móvil, carácter, bíceps ou clímax. Calquera destas levan a sílaba tónica na penúltima sílaba. Sempre empezamos a contar as sílabas, neste caso, polo final, vale? Por iso falo da última ou da penúltima. E como rematan en consoantes distintas de N ou S ou NS, grupo consonántico, pois acentuámolas todas. Móvil remata en N, carácter remata en R, bíceps e clímax, a primeira en S e a seguinte no X. Polo tanto, todas se acentúan. Na segunda opción deste cadro temos que as palabras graves levan til cando levan ditongo decrecente na última sílaba, o contrario, que acontecía coas palabras agudas. Exemplo: amáveis. É certo que non se parecen nada as palabras agudas, porque o que temos aquí é unha palabra grave que leva o acento, a sílaba tónica, na sílaba anterior á última. Pero vaya, quedavos por aquí o cadro para que vos sirva tamén como inspiración e repaso para cando necesitedes. E por último, non se acentúan as palabras graves que rematan en vogal máis N, ou en vogal máis S, ou en vogal máis grupo consonántico NS. Canta, cantara. Outro exemplo: cantan, cantaran, cantas, cantaras, lápis, canóns, lápis, canóns, colóns ou dolmens. Neste caso, pois, tamén nos acontece o contrario do que falábamos nas palabras agudas. Pasamos ás esdrúxulas. Fácil, sinxelo e rápido. Sempre levan til. As palabras esdrúxulas, o que temos que recordar é que levan a sílaba tónica na antepenúltima. Polo tanto, se empezamos a contar polo final, pois pola terceira polo final, e temos lámpada, máxica, mágoa, tépedo, tónico ou túnica. Calquera delas serve como exemplo de palabra esdrúxula e sempre vai levar un acento gráfico, sempre vai a levar til.
Deixo-vos aquí, ademais, unha nota a maiores sobre a acentuación de I e U en hiato, é dicir, cando se desfai o ditongo, cando I e U van separadas, e diremos que as vogais I e U, cando van antes ou despois dunha vogal átona, levan til para indicar que ambas as vogais pertencen a sílabas distintas, é dicir, para marcar que son un hiato, que non son unha sílaba concreta. Neste caso, non forman ditongo, así que, exemplos, aínda, baúl, caída, constituíu, egoísmo, miúdo, prexuízo, raíña, raíz, roía, ruído, saía, saír, traía, túa ou xuízo. Pero fixádevos que prohibido non leva acento porque xa desfixo o hiato con ese H intercalado que vai aí. Por iso lo poñemos como asterisco en negro de ollo aviso. No último caso deste cadro, non levan til as vogais I e U tónicas, as que levan a forza, digamos, tonal, que forman ditongo crecente ou decrecente coa vogal que as segue ou que as precede, coa que vai antes ou coa que vai despois. Por exemplo, bilingüismo ou puido ou partiu ou seguiu. Neste caso, mantense o ditongo. Dúbidas, cuestións, preguntas, queda o chat a vosa disposición para que poidades formulalas e chegamos ao final desta lección, como sempre, cunha recomendación. Deixámosvos por aquí unha páxina moi interesante, se mo permitides, que é o galego.eu, está enlazada directamente nesa palabra recomendación que tedes aí, e o que se recolle aquí pois son nomes galegos para a chuvia ou chover. Como vos dicía, aquí en Galicia chove moito, por iso o que bueno, se recolle tamén no noso vocabulario é precisamente un vasto vocabulario sobre a chuvia. Aquí no recorte vedes que tedes chuvia fina e miúda, pois, por exemplo, que se pode designar como babuña, babuxa, barballa, barbaña, barbañeiro, barbuña, barbuza, barrallo, e así un longuísimo, etcétera, ata 52 acepcións, zarzallo. Eu de dicir que isto é un pouco trampa, no sentido de que cada unha destas realizacións correspóndese cun sitio, non cun lugar xeográfico de Galicia, obviamente, pois na zona pontevedresa, non? Que puxen antes como exemplo, na área pontevedresa. Non lle chamamos a chuvia fina, pois babuña, babuxa, froallo, garúa, la piñeira e demais, non, chamámoslle dunha forma, ou de dúas ou de tres, pero non de 52. Simplemente estas son realizacións que se recollen ao longo de toda a xeografía galega. Pero chama bastante atención todos os nomes que temos para designar a chuvia. Divos aquí que temos alrededor dunhas 115 palabras, 43 para o verbo chover, e despois temos un cento de ditos, refráns e demais. Todos estes ditos, refráns, a construcións fraseolóxicas coa chuvia, coa idea de chover e demais, están recollidas aquí nesta páxina que vos deixamos enlazada. Non só iso, senón que nesta páxina que tedes aquí, o galego.eu, tedes exercicios tamén para poñer en práctica o voso uso do galego se así quixerades facelo. Damos por finalizada esta parte teórica e, como sempre, dou paso a un vídeo maravilloso que temos hoxe que chega do Centro Galego de Mar de Plata. Espero que desfrutedes do vídeo e vémonos nun intre. Ata agora! Ni se pode dormir na area, ni se pode dormir no colchón. Ai, Helena, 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 ai, Helena do meu corazón.
Hola de novo, seguimos por aquí, espero que desfrutarades deste interludio dunha parte a outra e seguro que vos acordades que o último do que falamos antes destes minutos musicais foi daquel recurso que tiñades nas diapositivas para que poidades consultar e tamén podades botar man del para seguir aprendendo galego. Isto lévame, antes de entrar no recurso, a lembrarvos que tedes todas as clases gravadas colgadas na web de Galicia Aberta. En concreto, se entrades en Galicia Aberta na páxina web, podedes acceder ao curso de Lingua e Cultura Galegas do ano 2025 e aí teredes todos os enlaces, os vídeos das clases e, ademais, sempre tedes o material co que traballamos aquí cada martes. Están numerados por sesións, por leccións, e aí podedes ver dende a primeira que fixemos ata que estamos facendo hoxe. É por iso que nesas diapositivas que vos deixamos sempre por aí para que poidades empregalas e botar man delas, sempre na última delas, na que está dedicada á recomendación, normalmente tedes un recurso colgado co que podedes interactuar ou no que podedes entrar e seguir aprendendo cuestións das que falamos aquí ou que introducimos aquí de alguna forma e que vos poden ser de utilidade para seguir aprendendo galego. Neste caso, o recurso que vos deixaba nesta presentación é este que tedes aquí, que seguro que xa estades vendo en pantalla, estaba relacionado co último que vos estaba dicindo na presentación, non? Con todos eses centos de nomes que temos en Galicia para nomear a choiva. Aquí este é un recurso do galego.gal e vedes que nesta páxina que é bastante didáctica no sentido de que está enfocada para a didáctica da lingua e da cultura tamén galegas, vedes que este epígrafe se chama Nomes galegos para a chuvia e o chover e divos que o que vos estaba lembrando antes na diapositiva, que temos alrededor de 115 palabras para a chuvia, 43 para chover, é dicir, para o verbo, e despois temos ditos, temos refráns, frases feitas e demais. Sobre chuvia fina e miudiña tedes aquí un montón de substantivos, tedes 52 en concreto. Sobre chuvia forte tedes tamén aquí outros tantos, 39 en concreto. Tedes aquí sobre como nomear a chuvia cando tira aire forte, é dicir, cando chove coloquialmente para todos os lados ou de todos os lados, tamén podemos dicir. E aquí tedes, pois, 11 substantivos. Agora falamos de por que hai tantos, Despois tedes chuvia con néboa, tamén, esta é unha modificación, non, das anteriores, aquí xa hai moitas menos, tedes unhas 7, perdón. Nesta outra ocasión tedes chuvia con neve ou con xeo, e aquí hai 21, e, por último, temos chuvia con raios e tronos, e aquí hai 4. Por que temos tantos substantivos e por que todos teñen un nexo común, non? Que é o tempo, a climatoloxía, neste caso a chuvia. Pois porque técnicamente aquí chove moito, pero non significa que teñamos, ademais, que distinguir entre moitas formas de choverse, que tamén, senón que temos moitas variedades dialectais onde lle chamamos a chuvia de diferentes formas. Por iso temos unha riqueza léxica tan grande. Non é que teñamos 155 formas de chover, non, probablemente teñamos 10, 12 ou 15, ou incluso menos, pero en cada lugar chamámoslle dunha forma. Esa é a riqueza léxica, non é tanto o número de formas que temos para referirnos ao suceso, o acontecemento, meteorolóxico, senón que temos moita variedade dialectal nos diferentes lugares de Galicia onde nos referimos, neste caso, á chuvia. Polo tanto, un exemplo práctico, por se non estaba quedando así demasiado claro, un exemplo práctico é que por exemplo, este 3, non? Para dicir que chove e tira aire forte, pois podemos dicir que brea, que o normal é o que dicimos aquí, por exemplo, na zona de Pontevedra, pero tamén podemos dicir noutros lugares que cae unha zarracina terrible, por exemplo. Este último exemplo seguramente sexa do bloque oriental, a verdade é que deberíamos buscalo, podemos dicir que cimbra, podemos dicir que cifra, podemos, eu que sei, dicir que hai chubascos directamente ou que cae unha chubascada. Podemos dicir de diferentes formas, pero probablemente estas coincidan con diferentes lugares dese mapa dialectal do que tamén traballamos sempre na segunda, terceira diapositiva destas presentacións dos martes.
Non só iso, senón que este recurso que vos deixo por aquí tamén está moi interesante porque organiza estes nomes os que me estou referindo en forma de glosario organizado alfabéticamente. E aquí tedes, pois, por exemplo, auganeve, o que significa, tedes, pois, non sei, no B, borralla, borrallada, eu que sei, tedes aquí de todo ata chegar ás últimas letras do abecedario e tedes ao lado, perdón, o significado de cada unha destas acepcións. Podedes, por suposto, empregar a que queirades para as vosas producións orais e para as vosas producións tamén escritas, pero lembrade que o que temos nas diapositivas, o que falamos hoxe na clase de hoxe, o que está nas diapositivas da lección de hoxe, sería o máis normativo posible. É dicir, sería a forma máis apegada á norma que temos, a forma máis propia da variante referencial, digamos. Máis cousas que temos nesta páxina web, pois seguimos con recursos léxicos, temos adxectivos relacionados coa choiva, neste caso, pois babuxado ou babuxada, tedes aí frases feitas tamén con chover moito, chover a arrollar, chover a ballón, chover a cachón, chover de moitas formas, tedes ditos aquí, tedes refráns con chover, fixadevos, aquí hai moitísimos. Auga en febreiro mellor ca en xaneiro, eu que sei, dende, non sei, cando chove fai vento, pecha a porta, estate dentro, tedes moitísimos, están sempre recollidos dende a tradición oral, normalmente todos os ditos e os refráns, e aquí existe unha riqueza enorme, igual que cando falamos da tradición musical, non? Pois aquí nestes temas de lingüísticos, de recollida de refráns, de frases feitas e de vocabulario tamén, temos que defender tamén e respectar e, polo tanto, tamén nutrir esa riqueza léxica, non? Que temos na lingua. Tedes moitos máis recursos, como vos dicía, por aquí, e tamén tedes vídeos, normalmente nesta páxina. Digo nesta páxina porque xa que estamos nela, eu o que vos recomendo, se vos interesa facer, pois, ao mellor algún exercicio sobre gramática e demais, aquí podedes tamén atopar eses recursos que vos poden axudar para seguir aprendendo galego. Se ides aquí ao galego.gal, vedes que tedes varios despregables, non? Que son todos interactivos, onde podedes, pois mira, acceder a un test de cultura galega, por exemplo, a clases de galego no lugar da TVG, eu que sei, a textos variados para practicar, por exemplo, pois para traballar o vocabulario, tedes aquí varios textos onde tedes preguntas ao final, despois tedes o solucionario tamén, tedes textos variados para mellorar a redacción, por exemplo, tedes un sinfín de recursos, como vos dicía antes. Esta páxina está pensada para o estudantado, sobre todo de lingua galega, pero vos, en fin, tamén o sodes, non? De alguna forma. Por lo tanto, quedavos aquí este recurso que creo que vos pode ser de moita utilidade. Se tedes calquera dúbida con el, pois formuládema a través do chat e vemos como podemos resolvela. Ben, douvos paso a vos, que seguro que tedes moitísimas preguntas ou algo que queirades escribir por aí e anímovos, por certo, a facelo neste intre que compartimos aquí. E dinos, Leticia, gustoume moito aprender sobre clima, é fundamental se queremos visitar Galicia, é fundamental en realidade, moitas grazas, Leticia, pola túa achega, porque está moi ben escrita e porque, efectivamente, iso de consultar o clima é algo que sempre facemos, non? Cando temos que desplazarnos a calquera lugar. E aquí en Galicia, bueno, pois a choiva normalmente ten un papel bastante protagonista, igual agora xa non tanto a choiva, que creo que xa sabedes que chove un pouco menos nos últimos anos, igual non tanto a choiva, pero sí a humidade, por exemplo, que tamén é un factor moi importante aquí na nosa comunidade autónoma. Que máis temos por aquí? Vale, Mar del Plata ten un excelente grupo de gaiteiros tamén. Pois, se non os escoitamos aínda, que creo que non os escoitamos, o mellor tamén os escoitamos nalgúnha sesión das que nos quedan. Sabedes que temos tempo abondo por diante para seguir aprendendo e para seguir escoitando tamén eses vídeos, esas recollidas e eses vídeos que nos mandades dentro dos centros galegos ao longo do mundo, ao longo do territorio non só galego, senón tamén peninsular e máis alá do océano. Tamén moi ben escrita a túa achega, Inés. A ver,
Vamos a ver se queredes participar neste chat con algunha cuestión máis. Eu sempre vos digo que todas as cousas das que falamos aquí, se sean de gramática ou se sean de cultura, sempre teñen un fin último. Pode ser que a diana, de alguna forma, do temario sexa unha concreta, por exemplo, aprender vocabulario serve para unha cousa concreta, ou aprender sobre cultura serve para unha cousa concreta, pero unha sempre vai nutrir a outra. É dicir, que escoitedes falar en galego ou que saibades de recursos non en galego, sempre vos vai nutrir ou sempre vai complementar esa aprendizaxe da lingua. É moi complicado normalmente facer unha aprendizaxe 360, non? En vídeos como estes, en sesións non como estas que non hai unha vía de dobre sentido, é dicir, que vos non podedes falar directamente comigo, entón, o recurso que temos é que escribades. Se traedes as vosas redaccións curtas, longas ou como sexan aquí a parte do coloquio, a esta parte do chat, pois probablemente tamén vos sexa de utilidade para seguir afianzando, non? O fornecendo o coñecemento de galego. E dinos, eu fui moitas veces a Galicia a mirar chover e ao final nunca choveu. Vale, pois, como vos dicía, chove menos, agora isto é probablemente debido ao cambio climático, sen ser eu ninguna experta, diríamos que seguramente se obedece a iso. E fíxate que xa que nos traes esta oración aquí, direivos que vos fixedes na segunda parte, despois de a Galicia a mirar chover e ao final non choveu. Ese o, en realidade, debería ser unha contracción de a máis o. Ao final non choveu. Escribiríase xunto a máis o e pronunciaríase o. Esta é unha curiosidade que acontece con esta contracción, coa contracción que se realiza coa preposición a máis o artigo o, que queda ao, pero que se lee o. Eu que sei, hai... Se quero dicir algo así como o que acabas de dicir ti, ao final non choveu, vou a escribir ao final non choveu, pero vou pronunciar ao final non choveu. Sempre botas a culpa ao mesmo. Nese caso tamén temos ao mesmo, pero que lemos o mesmo. Iso non significa que na escrita teñamos que escribir o, non, escribímolo como ao. Entenderíamoste perfectamente e ao final o fin último dunha lingua e da súa utilización é sempre a intelixibilidade, así que pois estaría excelente, pero é certo que a miña posición aquí é a de ensinarvos o máximo posible o máximo posible neste tempo que temos. Dubidei se poñelo, pois mira, excelente que tiveras en mente, porque ao final estas cuestións que eu vou repetindo aquí, que ao mellor podedes pensar que non vos quedades con elas ou que é todo moi complicado ou que é demasiada información ou algo así, a forza de ilo repetindo, pois sempre se xera esa dúbida da que ti acabas de falar, non? E se existe a dúbida é porque existe o coñecemento, porque está en algún lugar. Entón, é cuestión de ilo afianzando. E iso tamén se fornece ou axuda ou se nutre, non? Que vos dicía antes, con lecturas en galego. Sei que hai xa algúns días que non recomendamos lecturas, pero creo que tiñades por aí algunhas ben interesantes para a xente que se incorpora hoxe ou para a xente que non sei, que non seguiu todas as sesións polo que sexa, que saibades que nesta parte de recomendación, coa que iniciaba tamén esta segunda parte do coloquio, nesa parte de recomendación tamén tedes libros recomendados. A maioría deles, polo que me tedes contado en ocasións anteriores, podedes acceder aos mesmos nas bibliotecas dos centros galegos. É dicir, eses lugares onde pois tamén se condensa non físicamente a lingua e a cultura galegas alá onde vos habitades, pois normalmente tedes eses libros. Senón, na propia recomendación, moitas veces redirixo-vos a algún lugar onde poidades encargar ese volume, onde poidades mercalo, en definitiva. A última, imos deixalo por aquí, vale, e dinos Albán. Cando vai frío e choiva, mellor entrar na casa e repasar as sesións anteriores das clases de Galicia Aberta, que sempre hai algo que aprender. Pois mira, non só é que fagas unha produción lingüística perfecta, está excelente, non teño nada que dicir, senón que é unha boísima recomendación, ademais sérvenos moi ben de peche para precisamente dar por finalizada esta sesión de hoxe. Recordo que, como dicía tamén o comentario que acabamos de ler, tedes todas as sesións gravadas, podedes consultalas e se
ás veces, se tedes algunha dúbida con algo que xurdiu, que saiu nalgúna sesión anterior, podedes traelo á parte do coloquio que ven. É dicir, non necesariamente temos que tratar nestes 10 minutos o mesmo do que falamos na sesión. Podedes traer cousas variadas, podedes preguntar o que queirades. Ata aquí a sesión de hoxe, espero que aprenderades moito, espero que desfrutarades tamén desta tarde e que desfrutedes, do que vos queda de tarde. Vémonos o vindeiro martes, que teñades boa semana. Chao, chao.